Daros as gracias a todos primeiro por la asistencia a esta presentación. Decir que o primeiro torneo internacional que organizamos de categoría cadete, pois deu que a idea un pouco aí a Manolo Canedo, que está aí á dereita, porque sempre nos viña a cabeza que había que ter un torneo a maiores do Alín que organizábamos, pois ele consideraba que nestas categorías pois haber xogadores máis feitos, que é fútbol 11, que é distinto, hai internacionales, prácticamente todos os chavales que veñen teñen representantes, situando quizás os nosos. Bueno, pois a idea que surgiu un pouquinho entre ele e Neiro de facer un torneo pois, a fútbol 11 a máis atractivo para a comarca. Empezamos un pouquinho tarde o tema do torneo, porque unha das prioridades que tiñamos era que viñera o Real Madrid, que non se sabe da miña dirección por ese equipo. Todas as familias saen ao de... Como hasta o final o Madrid pois non pude asistir, pois, bueno, pois organizamos de outra maneira e bueno, creo que o cartel é un cartel espectacular. E bueno, intentaremos, é un torneo que ven para quedarse, é a nosa idea, que cada ano pois, que se repita e dar visibilidade pois, un poquinho pois, á comarca, ao fútbol de aquí e a zona da costa e alrededores. E pouco máis, dar gracias aos patrocinadores todos, ao Concello de Carballo, ao Presi, pois a Diputación sobre todo, pois, os patrocinadores que temos todos aquí e esperamos que o tempo acompañe e que as Eiroas pois, sea un espectáculo de fútbol o fin de semana. Primeiro, gustaría empezar disculpando a Antonio Leira, o deputado de Deportes, que se atopa en Escocia en labores de promoción, pero que lle gustaría moito estar aquí e, sobre todo, tamén agradecerle a Manuel que se achegara a Deputación a comentarnos a posibilidade de colaborar nun torneo destas características para unha administración que inviste unha cantidad de recursos públicos no deporte de base, pois creo que contar con un evento destas características no ámbito provincial é moi importante, non? Ademais, vamos tamén de alguma maneira a saltar unha débeda que viñamos mantendo co Bergan desde hai tempo e que incluso na reunión que tivemos, na que participou o propio interventor da Deputación, pois, bueno, de alguma maneira chegamos inmediatamente a un acordo de que este era un evento totalmente singular, que tamén facía un destaque principal no mundo do fútbol na provincia e que, no meu caso, ao contrario que no de Manuel, con un escudo como este tan bonito aquí no cartel, pois sempre é un orgullo poder participar e axudar. Porque ademais ese escudo, a min constame especialmente, hai moi pouquinho tempo tivemos no restaurante no Estrela Michelin que ten San Mamés, nun evento gastronómico da Deputación, e a directiva do Athletic é unha directiva que dá moito cariño á directiva do Bergan e ademais dixeron así claramente que sempre que foran convidados a Carballo iban a vir de mil amores. Eu creo que o torneo vai ser un éxito, como moi ben decía tamén Manuel, aquí vamos a ver talentos que en moi pouco tempo vamos a estar disfrutando deles en torneos internacionales e na Liga de Primeira División, sin dúbida. Eu agardo que isto tamén lle sirva para que os chavales e chavalas do Bergan podan competir con eles a un nivel aceptable e que nos sirva a todos para seguir facendo base, canteira, que o Bergan siga acollitando éxito. Algúns sufrimos moito durante a tempada, verdad? Sí. Pero bueno, aquí vamos a disfrutar do bo fútbol e sobre todo de mozos e mozas que agora, tal como está a competición, con 16, con 17 xa están xogando en primeira división e están xogando en torneos internacionais e, por tanto, vai ser un nivelazo e o agardo vai ser así como Manuel, que a Seiroa sea un fervedor de xente. Vai non ser porque o meu fillo xa me dixo que non iba para o piso da Coruña eses días porque empeza na universidade que ten que estar na Seiroa vendo o fútbol, por tanto que sexa un éxito e que en vindeiras ocasións a Deputación poida acompañar tamén os Bergantiños ao Concello de Carballo en renovar este torneo de cadetes co nivel que hai neste primeiro, por a minha parte nada. Que vos interrumpa de novo, que se me olvidou que dentro do torneo
temos tamén os partidos que son, era un triangular genuín, que ao final non pode ser porque hai un equipo que non pode asistir, e vai a ser un partido entre o genuín do Deportivo da Coruña contra o Racing Villalbés, vale? E a parte do genuín vamos a facer un partido de cadete femenino entre o Val e as cadetes femeninas do Bergantiños, vale? Eso é que está posto aí no cartel, está anunciado en redes, pero pasouse completamente a hora de decir, vale? Más eventos, hai animación para os rapaces, pues habrá un DJ, hai postos de comida na parte externa das eiroas, habrá, pues, un pouco, facilitar un pouco a xente, pois, que podan comer, que podan disfrutar das instalacións e de todo o que temos ali. Únicamente, os deseo, ou nos deseamos, tener toda a fortuna de unir moita xente que nos fai falta para levar a cabo o orzamento financiero que exige este campeonato, non? Entón, eu fago un chamamento a xente dos alrededores que acudan a esta ocasión única de un torneo singular que eu creo que é dos poucos que se celebran en España deste tipo, e con representantes exceptuando o Madrid do nivel cine que hai en España, das canteiras. Esta canteira de Bilbao, que somos, que temos certa lista con eles, que sempre se portaron moi ben, desde principios de cando empezaron as súas escolas, xa recordo na fábrica, cando fixemos na fábrica, e, entón, bueno, pois é unha ledicia, pois, nos reencontramos tamén con o Barça, que fai moito tempo, a parte que morreu aquel entrañable Antonio, que morreu, que era o delegado de Viña sempre, porque lle gustaba moito Carballo, e o sentido deste torneo de Alevíns, non? Entón, bueno, xa foi marcando moita xente, isto é marca, e o que fai é esta interrelación con os equipos, manter amistades futuras, non? E todo, bueno, pois, que transcurra ben o campeonato, que haxa o tempo e que a afluencia de espectadores sea, pois, o máximo posible, sobre todo para que disfruten desta oportunidade e tamén para que o tema económico que salga ben. E nada máis, felicitaros por esta idea e que, como ya este ano non podemos facer o Campeonato Internacional de Alevíns por causas de un torneo importante que metieron por aí por o medio, entón, bueno, pois, inda que fixemos un campeonato de Costa da Morte que saliu moi ben, que foi, se volviu moita xente, casi unhas 4.000 personas pasaron por ali por tal, entón, bueno, pois, estamos demostrando que sabemos facer as cousas e tamén que temos moita xente colaborando con nós. Bueno, nada máis, que xa todo ben, e agradecer ao Concello e tamén a Riera, pois, o apoio que nos dá sempre ao Bergantiños e, bueno, pois, trataremos non estar á altura e, bueno, para que en outros actos nos apoien como nos apoian en estes momentos, non? E nada. Bueno, organizar un torneo desta dimensións non é casualidade, non xurde da nada, xurde porque hai un longo camiño percorrido polas escolas Luís Calvo Sanz, polo Bergantiños, e unha aposta pola formación e porque a xente teña a oportunidade de ver os que serán dentro de pouco tempo, sobre todo a partir de cadetes, pues serán estrelas de fútbol ou xogadores profesionais de fútbol, sin dúbida ninguna, non? Eu cada vez que hai un partido televisado na casa, sempre digo, ese xogou nas Eiroas, ese xogou nas Eiroas, tal, nunca me dixera, non? Cada vez que eu vexo, sempre digo, mira, xogou nas Eiroas, non?
E creo que é unha verdadeira satisfacción e unha oportunidade única de poder ver das escolas millores do fútbol a nivel mundial que esteñan aquí, bueno, pois en unha competición organizada por un club exemplar, xa algo máis que centenario, como é o Bergantiños. Non merecedes todos os apoios, todos os parabéns do conxunto da nosa sociedade, non só a carballesa, sino de toda a Costa da Morte. Como entidade deportiva sodes un verdadeiro exemplo, e iso é o que tamén hai que transmitir. Non teremos unha oportunidade magnífica pois de ver fútbol de altísima calidade, e como agora xa, e sobre todo na Liga Española, non? Pois invertíronse as circunstancias, decían os italianos que na competición italiana sería impensable ver a un xogador de menos de 22, 23 anos xogar na Serie A, pois aquí é o máis frecuente ver xogadores de menos de 20 anos que están debutando en moitos equipos da primeira división, non? E eu creo que iso é realmente digno de loar, non? E, bueno, teremos ocasión de poder disfrutar, non? Nas Eiroas este fin de semana, e ojalá que o tempo axude e que sexa unha verdadeira festa do deporte, pois ver como estes extraordinarios xogadores, que seguro que así o van a facer, bueno, pois como ese novo chanzo para seguir progresando nas súas capacidades e virtudes futbolísticas, non? Nada, insistir no agradecemento ao Bergan, que sexa un moi feliz torneo, complementado con esas cuestións, no? que se falaba antes do partido femenino e da competición femenina, e desexar que esta temporada que vai empezar agora tamén sexa unha temporada cheo de éxitos para o Bergan, que ao fin e ao cabo son os éxitos deportivos de Carballo e de toda a Costa da Morte.